O xurelo volve a ter presencia nas lonxas da comarca. Portosín descargou e comercializou preto de 230 toneladas no que vai de mes por un prezo medio superior a 1,20 euros o quilo. Unha das especies que foi salvando a actividade do cerco galego e da comarca nos últimos anos é o xurelo. Sen embargo, neste exercicio a situación mudaba pola baixa cota disponible na zona oitava. O comezo do 2023 foi complicado para os cerqueiros, pero este verán mudou a situación, xa que hai máis especies disponibles e está a aparecer xurelo na zona novena. É un pouco de incertidumbre no tema dos xurelos, xa que non estaba aparecendo ningún, pero a semana pasada xa apareceron 2 ou 3 barcos con un pouco de xurelo, os precios foron a 2 euros, 2,30 €. Nas últimas xornadas, os prezos mantéñense mentres que os pescadores conseguiron capturar os cupos diarios marcados. Foi a 2,60 e hoxe xa foi a 1 euro, porque hoxe estamos aquí a toda a flota e todos colleron o cupo de xurelo, tanto neste porto como en Porto do Son, Portosín e Porto do Son, entonces nivelouse un pouco o precio, está a 1 euro, collendo os seus 7.000 kilos que corresponde a cada un, 8 ou 7.000 kilos, pois é un pouco de sardiña, pois as empresas están salindo adiante. No que vai de mes de agosto, a lonxa de Portosín comercializou 229 toneladas de xurelo e xeraronse preto de 282.000 euros, xa que o prezo medio está a ser de 1,23 euros o quilo. Parte do sector do cerco pide unha xestión dos recursos a partir dos cupos diarios. O que sea, por tripulante ou polo que sea, que é o que hai que facer, porque se nos máis cedo, se máis tarde, hai que ir a cupos diarios, todo, a rincha ou outro, mira, Ahora sobraron, temos aí 12 millóns de kilos de rincha sin gastar, porque a rincha é un peixe que vende recorrido, vende sobando, vende facendo o seu recorrido, e la coges, se non la dejas. Bueno, pois non será unha vergonza para o goberno de España, e máis para a Xunta, que quedaran 12 millóns e os barcos sin poder coller xardas. Aquí algo falla. Bueno, pois falla a administración, porque algo terán que facer. Pois hai que adiantar ou hai que buscar unha solución. O que non poden quedar é 12 millóns de toneladas de xurelo sin gastar, e resulta que agora é os barcos pasando fame. É sin facturar, E recorda que é unha especie moi importante para a flota galega e para garantir a actividade do sector. 12 millóns de kilos de aquel son 12 millóns de euros, que non é... É deses 12 millóns de euros, o 10% vai de IVA directamente para o Estado, e máis depois o resto que lle quitan. A xente, a máis ao barco. Pois iso é o que hai que facer. Que é como se vai? Ir a cupos. En ese mes, no mes da xarda, o mes e medio, a xarda hai que gastala toda, porque despois non queda. E se che queda algunha para 4 xardas para o inverno, bueno, pois quedanche aí para tapar un hueco. Pero non que queden 12 millóns, que nos debía de caer a cara de vergonza aquí, que queden 12 millóns de xardas sin gastar. E as Islas Feroes cargados a botar xarda en terra e todos eses países por aí adiante. Unha especie que neste 2023 está a ter presenza en Galiza, pero non tanta en Portosín. Segundo se recolle na plataforma Pesca de Galicia, dependente da Consellería do Mar, nas lonxas galegas vendéronse 4.195 toneladas de xarda por un valor de 5,4 millóns de euros.